Ola, son Raquel, vivo en Razo e teño un fillo estudiando aquí que se chama Xavi. Traballo na farmacia de Buño e aquí estamos. O meu fillo Xavi é a segunda da ESO, é o primeiro ano que está aquí e nada, é un neno moi extrovertido, moi amigo dos seus amigos e moi adolescente. Xavi encántalle todo relacionado co mar. É un apasionado do surf, encántalle a pesca, encántalle a playa. E, bueno, e a vida de campo tamén lle gusta moito. Baraxamos a primeira opción de vir para aquí porque sí que naquele momento non tiña un hábito de estudio de pois agora toca estudiar, pois agora toca lecer, agora toca actividades, e polo volumen de alumnos, porque era unha secundaria moito máis pequena, e moi ben. Sempre hai comunicación, se pasa calquera cousa, sempre teño unha chamada de tutor, se eu teño calquer problema, calquera dúda, sempre hai unha chamada de tutor. En ese aspecto hai unha relación bastante cordial e fluida. Pois Fonteboa apórtame como nai, apórtame tranquilidade e, sobre todo, é todo moito máis familiar. É todo moito máis cercano. Creo que está bastante ben enfocado. O sea, a oportunidade que se lles dá, que para mí é moi importante, de que conozcan varios sectores, pois mira, vamos a esta empresa, ahora este trimestre, pódese facer isto, porque ás veces temos unha idea moi equivocada do traballo, de certo tipo de traballos. Entón, esa oportunidade que eles poidan ver, experimentar, a mí pareceme moi productivo. Pois eu, cando Xavi acabe a ESO, espero que máis ou menos teña clara unha idea de hacia onde quere encamiñar a súa vida. Non é o que eu decida. Se por min decido, claro, eu gustaría que estudiara bachiller, unha carreira ou eso, pero é o que el decida. Eu sempre lle digo que ten que facer o que el lle gusta, do que lle guste, que procure ser o mellor, e dentro de todo iso que lle dé para vivir. Eu recomendaríalle que viñera a este colegio aquelas familias, sobre todo, que sempre lle puxeron unha traba a eses nenos. Non familiares, o mellor externas, de pois mira, pois o neno é así, non. Os nenos son nenos. E os nenos fan cousas boas e fan cousas malas. Pero hai nos que ir moldeando. Aquí dáselles unha moi boa oportunidade, a oportunidade de ver. Os nenos hai nos que deixar ser. Entonces, aquí son, sí que teñen uns hábitos de, pois, ora toca estudio, ora toca comida, ora toca clase, ora toca tal. Pero non é un exército sota caballo rei. Non, aquí pásano moi ben tamén. Iso dou eu fe. É a oportunidade de ver que é o que lles gusta. Non é o que dixen antes, nin todos podemos ser electricistas, nin todos podemos ser médicos. Ten que haber constructores, labradores e profesores.